Hola chavales, hola chavalas. Hoxe vamos a meternos por aquí por un monte, bueno, na cima, arriba de todo hai unha pedra con uns gravaos. Estivo granizando que nin diola. Antes parecía neve. Ven un camión, creo. A ver, é máis fácil atajar pola leira esta. Isto resbala, bueno. Se acabo de escoitar unha voz por aí, como o que me pasa a min. Marcho correndo si eso, Mimo. Bueno, aquí chegamos ao camiño, xa que vamos ben. Ou non, espera. Non, de feito este non é o camiño. Bueno, xa empezamos aquí ca supervivencia. Encima voces, bueno, debe estar por aí arriba. Mira, vou intentar rodear pola carretera. Vou dar toda a volta. Oxe, non foi moito frío, pero me mato me congelando, as mans, polo menos. Por dentro, máis ou menos aguanta. Vou seguir aquí o camiño, vou dar toda a volta para ir a carretera principal. E de aí a ver se podo subir por aí, que aí é máis difícil, pero é un camiño máis corto, así que bueno, pasa un coñazo, porque aí hai un cheo de jabalís e de todos os bichos, un cheo de bichos por aí. Ten marcas de rodas, pero estas xa estaban, hai un mes xa estaban. Estamos cerca do camiño, esta é a carretera. Metime por aquí polo monte este comer alguna cousa. E nada. Vale, aquí está. Vale, esta subida, por certo, aquí unha mandíbula dun, bueno, supoño que é dun sabarín. Esta outra parte, claro, a partir dan dúas. Aquí vou ter un páxaro, vale. No, probablemente vou ter que volver outro día con alguén. A última vez que me metín eu solo por un camiño destes, acabou mal. Bueno, desde aquí non parece tanto, pero a ver se que hai distancia, Vou intentar avanzar un pouco, unha vez que teña, pois xa para volver, xa vas para adiante.
A mellor non é tanto, Eu recordaba que era máis. Bueno, xa empezamos cos ruidos. Por aí... No, espera. Por aí parece que pasou un bicho, Buah, a mellor... Que non parece, en verdade. A mellor sí, pero non creo. O sea, é posible, pero é de outra forma. Cando vexo eu que pasa un bicho, a forma que deixa é diferente. Unha silva aquí que se me acaba de enganchar de polaina. Se escoito outro ruido, sí que volvo para atrás, De momento, por aquí, a ver, que a roupa que levo, sí, o sea, cas zauneras estas, as perneras, non é tan difícil, o sea, é que prácticamente vas así, o que pasa que... Vale, un coche. Que creo que estoy arriba directamente. Unha vez que avanzas, pois xa está feito. Son eu, o coche está se metendo para aquí. Non, é que a carretera está cerca. Parecía. Non, ainda me sale un jabalí por aquí. Non, nada. Me sale un jabalí, vou flipar. Unha vez con andando, sei que me apareceu un así, mima. A ver, máis de lesos, pero... Non me extrañaría nada que por aquí houvese. Mira, como está o chan, xa me pinchei a man. Coño, que caigo. Nada, outra vez que caio. Buf, non, parecía que era pouco, pero ainda queda. Que non se ve, ainda queda un camiño. Pois haberá que abortar misión. Volverei en menos de 2 meses probablemente xa volvo por aquí. Bueno, non, ahora sí que non, ahora sí que xa escoitei un ruido por aí. Non, a min cos ruidos non. Isto pasa por ver tantas películas de terror en nos bosques de Estados Unidos que ahora collen medo aquí. Non. Vai estar difícil, Soltouse o meu botón do chubasquero. Pues parece máis a silva. Parece máis grande de volta que de ida. A ver, en verdade, o mellor non era tanto, pero a miña pisada. Pero mellor non. Dios. Que na cámara encima, sempre que escoito ruidos na cámara nunca se grava, ponme mal, Ponme mal, mira, aquí. Pois non me sabe, pois ao mellor sí que un rastro, Un rastro, bueno, sí, pisadas non vexo. Habería que ter un can. Non parece, en verdade, Pode que sí, pero non me parece. O traje os osos non fan nada. Vale, xa seguimos. Boa, pois se sube este vídeo vais a chamar. Mira, outro coche por aí, un camión. Intento fallido de subir ao monte. Ai. Bueno, pois nada. Só volverei por aquí. Vou aproveitar para gravar outro vídeo. E ao mellor despois sí que... O sea, nada, é unha sorpresa. Nada. A ver, este vídeo probablemente non o suba. Xa mirarei. Veña, chavalas, adiós.